Sí, presidenta. Non creo que sea unha cuestión de cariño, con todo o respeto, señor deputado. Será unha cuestión de defender cada unha das ideas que traemos a esta Cámara. Como comprenderá, a cuestión do eólico non é unha cuestión de gustos, é unha cuestión de plantexamentos de como comprendemos un país, os seus recursos e a redistribución dos seus recursos. O Partido Popular, dende logo, que ten unha ideoloxía ao respecto que nos entendemos que é errada e que está facendo en este momento que se perdan moitos postos de traballo, O decimos nós, o dimos todos os grupos da oposición, o está dicindo o propio sector eólico. Pero que, a maiores, hai un xuizo de valor que eu realicei en toda a miña intervención, que efectivamente un concurso eólico legal, porque como vostede sabe, as sentencias non solamente son para o Partido Popular, senón tamén para todo o resto, legal, foi botado abaixo por unha, eu dicen, carrase electoral, por un capricho, dende logo, para nós, unha decisión totalmente inadecuada por parte do señor Feijóo nada máis chegar ao goberno da Xunta de Galicia. E iso levounos a esta parálise, levounos a unha perda real de postos de traballo. Polo camiño tamén vimos cousas, dende logo, que eu creo que son da orden xa non da política, senón da orden da ética, de que argumentación se utilizan, que tipo de cuestións se poñen enriba da mesa. Pero tamén iso teremos tempo, seguramente, no próximo pleno para falar dese tipo de cuestións. Hoxe, interésanos nesta comisión, dende logo ao Bloque Nacionalista Galego, agradecer o apoio dos grupos, explicar por que non imos aceptar as emendas de Alternativa Galega de Esquerdas. Primeiro, porque a primeira, estando de acordo, necesitaría, engade unha nova argumentación e que, podemos deixar para outras posibles, seguramente, iniciativas. A segunda, porque o fomento deste tipo de instalacións de microparques xa se realiza a través desta modificación da taxa denominada de inclusión. Son os pequenos produtores aqueles que nos demandaron que introducíramos esta iniciativa porque consideran gravoso neste momento ter a mesma taxa que grandes instalacións. Por iso sí que propoñemos a todos os grupos, eliminamos o segundo apartado, o debatiremos, dende logo que este grupo parlamentar traerá a esta Cámara a necesidade de un posicionamento a respecto da capacidade de decidir Galiza sobre os seus recursos enerxéticos e, en concreto, sobre a enerxía eólica. Traeremos tamén a esta Cámara diferentes iniciativas a respecto da necesidade do recurso de inconstitucionalidade do Real Decreto 2/2013, pero en aras de ese consenso e dunha demanda concreta por parte do sector, o texto que sometemos entón ao debate e votación dos diferentes grupos sería a modificación da taxa denominada inclusión no réxime especial e inserción no rexistro de inclusión, modificación e cancelación do réxime especial, establecendo unha escala de tarifas en función da potencia de instalación. Asumimos esta emenda, señor Fariñas, e agardamos que sexa asumida polo resto dos grupos parlamentarios. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas.